Antiguamente os homes iban á taberna e xogaban as cartas, bebían máis da conta e incluso xogaban as mulleres. Entonces, despois chegaba o que ganaba a muller, chegaba á casa e queríase deitar ca muller, e a muller tiña que coller un pau e empezar a leña porque o home dela había vendido. A señora casouse e foi pa donde os sogros. Entonces ela, cando tiña ocasión de vir á casa ou de ir á casa, dicíalle seu pai, eu non aguanto máis, e dicíalle, aguanta, muller, aguanta, que hai que aguantar, ti tranquila, aguanta un pouco máis. E ela, cando daba a volta ao pai, tirábase na cama e choraba hasta que chegaba a hora de comer, porque ela non podía aguantar, pero tiña que aguantar, que o mesmo pai dicíalle que tiña que aguantar. O maltrato non era xa solo do marido. En moitos casos o maltrato era do marido, da sogra e do resto da familia, que utilizaban a muller como non era a esposa do seu fillo, non, era a esclava do fillo e máis do todo o resto da familia, para que lle lavara, para que lle cociñara, para que lle dera sexo, para facer todo o que el quería. Ela non tiña nin don nin voto, nin podía opinar. En moitos casos había excepcións. Iban a Santiago á feira, o home iba na besta, e a muller iba agarrado ao rabo da besta. Comían, e puñese a comer os homes, e os homes comían os callos, e a muller comía un cacho de molete. Dicía o irmán a... Oiche, se logo... A María logo non come callos. Dixo, mira, José, María comeche tan ben, pasacho tan ben con cacho de melete. É que antes a muller non mandaba nada, o home era o que tiña os cartos. A muller non tiña nada, había cantidad de mulleres que non tiñan nada. Para comprar roupa, para comprar roupa para os rapaces e para ela e para todo, e o home pagaba e ela que ela non tiña nada. Ela era unha muchacha sin paga. Se eu vou a traballar, no momento que eu estea na casa teño que facer o que hai, o que toca. E no momento que está o marido, eu estou traballando, toca o marido igual. Temos que repartir as tareas. Aí non é... As mulleres pásanse, as mulleres non. As mulleres defenden o que lle parece que é o real. E para min o real creo que é iso. Queiras que non, a nós eso como vivimos desde nenas, e tan inconscientemente, inda que nós non o queramos reflejar ao mellor nos nosos fillos, acabámoslo reflejando, porque é que non facemos inconscientemente. Ten que empezar desde abaixo, cando os pais van a ter as criaturas, que haxa máis clases, menos agresividade nas televisións e máis programas creativos e máis clases de educación para que sepan educar os nenos e convivir con eles. A xente non empeza a educar os rapaces desde pequenos no tema este do machismo, entonces eu agora no meu curso vexo ainda bastante reflexado que os rapaces son bastante machistas que as mulleres. Eu no meu caso tuve que aguantar moito de pequena sobre os rapaces. ¡Queremos vivir en libertades!